Bueno, boas tardes a todas. En primeiro lugar, quero pediros disculpas polo retraso, pero eh, Iago Seara tivo un problema e, eh, eh, como aínda non chegou, imos ir empezando, que senón non imos ter tempo suficiente para, para o que nos espera esta tarde. Eh, bueno, benvidos e benvidas hoxe temos o quinto dos encontros eh, monográficos o patrimonio cultural que xa se converteu eh, nunha dinámica que está tendo bastante boa acollida, como vedes. E eh, o día de hoxe oímos centrar nun proxecto que se chama romanarmy.eu eh, Un proxecto autofinanciado que eu creo que lle dá aínda máis valor do que saberedes que creo que ten, Dun equipo de investigadores que traballan de forma, que traballaban de forma individual por unha banda na conquista romana do noroeste empregando al, eh, para a localización de sitios técnicas de teletección mesturadas con outras máis tradicionais como a prospección arqueolóxica, eh, traballan en arqueoloxía da paisaxe nas paisaxes fortificadas e na divulgación do patrimonio. Os seus intereses comuns fixeron que artellaran a súa investigación en torno a unha serie de objetivos encamiñados por unha banda a entender mellor a presenza militar romana nesta región da península e o seu impacto na paisaxe e, por outra banda, na divulgación do patrimonio arqueolóxico e cultural intentando eh, achegar a investigación ao gran público e facelo partícipe desta investigación. Dende a creación de RomanArmy.eu, eu destacaría o gran esforzo que se leva feito na sistematización dos traballos destes investigadores e, sobre todo, na súa difusión, desenvolvendo unha página web como Veredes e, e tamén participando en diversos congresos de ámbito tanto nacional como internacional. Hoxe temos no Consello da Cultura Galega que acolle este evento a unha grande parte deste equipo que nos presentarán tanto as liñas básicas do proxecto como as metodoloxías empregadas, algúns dos principais resultados ou a linguaxe narrativa construída para a súa divulgación. Ben, eh, a continuación teremos unha sesión con catro presentacións, eh, da man, como vos decía, de varios integrantes deste equipo, eh, cada un falará entre 20 e 30 minutos e despois teremos aproximadamente un debate de unha hora. Como xa sabedes, as oito, como moito oito e temos que deixar o Consello porque pecha as portas. Ben, o primeiro en falar será José Manuel Costa García, doutor en Arqueoloxía e licenciado en Historia con Premio Extraordinario pola Universidade de Santiago de Compostela, Diploma de Estudios Avanzados en Arqueoloxía pola mesma Universidade, Bolseiro FPU durante os anos 2008 e 2012, membro do Equipo Técnico Arqueolóxico nos Proxectos de Investigación do Forte Romano de Cidadela, especialista no estudo da presencia militar romana a partir das metodoloxías específicas de arqueoloxía e de historia antiga, así como no emprego das novas tecnologías aplicadas a estas disciplinas. En segundo lugar, falará Manuel Gago Mariño, doutor en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela. Xa chegou o profesor asociado na Facultade de Ciencias da Comunicación, na Debandita Universidade e director de CulturaGalega.gal, o portal de divulgación cultural, como ben sabedes, do Consello da Cultura Galega. Membro do grupo de novos medios da USC, onde investiga sobre a arquitectura da información social media e novas linguases de comunicación e divulgación científica. O seu blog, o máis antigo de Galiza en Activo, é Capítulo 0. Logo, teremos a presencia de Andrés Menéndez Blanco, licenciado en Historia a Universidade de Oviedo, onde foi posteriormente contratado cunha bolsa FICID, perdón, que lle permitiu continuar a súa formación nas universidades de Londres e Padua. A súa investigación centrase na evolución do sentamento rural entre a Antiguidade e a Idade Media, para o cal aplica a metodoloxía da arqueoloxía da paisaxe. Dende o ano 2007 figura tamén entre as súas liñas principais de investigación a Arqueoloxía da Conquista Romana do Noroeste Ibérico, participando no descubrimento de numerosos sitios militares romanos, como veremos eh, na charla que ten preparada. Joao Fonte pechará a, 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 a sesión de charlas, é doutor en Arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela cunha bolsa produtoral da Fundasao para a Ciencia e a Tecnoloxía, diploma de estudos avanzados en Arqueoloxía pola Universidade de Santiago de Compostela, con recoñecemento ao grado de máster pola Universidade de Coimbra, máster en Sistemas de Información Xeográfica pola Universidade de Porto, licenciado en Historia Variante de Arqueoloxía pola Universidade de Miño, e ten como áreas de especialización Arqueoloxía da Paisaxe, Tecnoloxía Seospaciais e, e Protohistoria e Romanización do Noroeste Peninsular. Ben, Iago, <laughs> Respira. Buenas tardes. e perdonade que que chegue así un poquillo tarde, pero hoxe era a última clase de do cuatrimestre de teoría e criterios da restauración da lingua escola, e bueno, liouse un poquillo máis de 3 a 3:30, por lo menos, ou 4 menos cuarto. Eh, bueno, a mí é un placer a poñerme a disposición de de, de Rebeca a flamante membro do plenario do Consello da Cultura Galega que, bueno, que incorpora unhos conhecementos importantísimos, e, sobre todo unha visión do patrimonio desde a perspectiva interdisciplinar e, sobre todo, de a vinculación dos espacios desde distinta escala, non? desde o territorio hasta o espacio que corresponde a un moble pequeno, que tamén establece unha relación espacial interesantísima, sobre todo en patrimonio como un ben social con un enorme contido filosófico de cara a vida. Bueno, pois, eh, xa que decir con respecto a esta xornada, que é unha idea moi, moi directamente presentada a sección de patrimonio de bens culturais do Consello de Cultura e, en seguida, todos os membros da sección comprendimos que participar nos feitos que articulan o territorio e a paisaxe, os factores e os procesos históricos que fan con o noso territorio se así, pois pues parecía nos interesantísimo. E, sobre todo, desde a perspectiva tamén de que estes procesos que concurren no panorama e no espacio do territorio galego eh, e a súa identidade, pois pues son enormemente importantes para comprender o estado actual da nosa estrutura espacial. Non? Aqueles elementos que estruturan materiales teñen tamén unhas etapas históricas que esta reflexa unha enorme importancia, unha enorme pegada histórica como as jornadas últimas que tivemos de cara á arquitectura alto medieval que tamén chegamos a conclusións de que conformaron elementos importantes do paisaxe político. Non? e, dende logo, a romanización, dende logo, si queréis, ¿eh? esa pegada estructurante hasta os nosos días. Bueno, sin esto, sin decir, non quero dicir máis, porque xa a Rebeca fixo, supongo, unha introducción eh, perfecta e exhaustiva, simplemente decir que isto este acercanos acercarnos moito aquele día que decía Otero Petrallo, que non é imposible, é imposible comprender a paisaxe actual, non é comprendendo todos os procesos históricos que conformaron formaron dialécticamente a nosa paisaxe actual. Por lo tanto, a proposta de Rebeca e a coordinada, coordinada moi directamente por ela, pois pues parece que entra clarísimamente en esa escola de comprensión da paisaxe galega que indudablemente pasa por por Otero Pedrallo e Francisco Río Barja, eh, Augusto Pérez Alberti e, bueno, e ora, interdisciplinarmente, por todos estes procesos que estamos exponendo aquí no Consello, o cual, pois, pues, é unha alivicia e, bueno, y felicitala por, por doble motivo. Un, por organizar isto, outro, xa está en todas vos e coñecido por todos vos. Por lo tanto, que teñas unha boa caminata en todos estos temas de de patrimonio cultural aquí no Consello. Pues nada, muchas gracias. Aplausos.